Con estes murais elaborados polos propios usuarios do Centro Princesa Leticia Menceras-Paz de Vilagarcía comemorouse hoxe o Día Mundial da Parálise Cerebral. A xornada, malia o ton festivo, serviu tamén para reivindicar, por exemplo, o papel dos coidadores. Tanto los cuidadores de los centros como las familias. Y en el caso, yo hablo un poco por el nombre de las familias, en el mío propio, pues las familias somos las que estamos ahí siempre, las 24 horas del día, los 7 días de la semana, sin festivos y sin fines de semana, luchando siempre para que nuestros hijos estén lo mejor posible, como cualquier padre. Compartindo a xornada cos usuarios, a conselleira de Política Social, Fabiola García, reivindicou tamén unha maior e mellor colaboración entre administracións. Unha maior colaboración por parte da Xunta de Galicia, das entidades locais e do Goberno Central para atender e coidar sempre da mellor forma posible as persoas con discapacidade, especificamente as persoas con parálise cerebral, pero tamén continuar coidando aos seus coidadores. Un argumento que comparte tamén o alcalde de Vilagarcía. Autoimpoñernos deberes todas as administracións, porque aínda que Estado, comunidades autónomas e concellos tratamos de botar unha man coa dependencia, sabemos que eles son grandes dependentes, que necesitan uns cuidados especiais e aí teñen que estar as administracións facendo o que estamos facendo, pero tamén corrixindo aquelas cousas que non estén ben. Neste centro Vilagarcía, Menceras-Paz presta todo tipo de servizos a persoas con parálise cerebral ao longo das diferentes etapas. O obxectivo, ofrecerlles unha mellor calidade de vida, fomentando ao máximo o desenvolvemento da súa autonomía persoal, as súas posibilidades de participación social e de toma de decisións.